Continuamos con esta xornada de mañá das xornadas de onomástica da Real Academia Galega, non? Hoxe centradas, estas semanas centradas na talasonimia. Aqueles que nos dedicamos ou que tivemos a honra de traballar na recolla de toponimia, de recorrer camiños e ribeiras, pois sabemos da importancia que... Agora sí. Sí, agora ben? Vale. Aqueles que nos dedicamos ou que tivemos a honra de recoller toponimia, de andar camiños e carreiros, sabemos da importancia do noso traballo de ir recollendo eses tesouros que son os topónimos, non? Pero o máis importante que ese traballo, para ese traballo é esencial tamén contarmos con iso que son arquivos, bibliotecas andantes, que nos chamamos informantes, pero realmente deberamos chamar ilustradores, porque nos están dando a coñecer todo un mundo que descoñecíamos, estamos a ilustrar sobre o territorio, non? Hoxe temos a sorte de contarnos aquí con un destes informantes que se chama Tito Chirro ou José Benito Rodríguez, non? Unha destas persoas que non foi á universidade ou que non ten unha licenciatura, pero sí que realmente ten un mestrado nesa universidade que é o mar. Dende moi pequeno traballou xa na baixura da zona de nacemento, que é a Guarda, pero tamén percorreu toda a xeografía galega, toda a costa de Galicia e moito máis da costa de Galicia, porque tamén estivo noutras partes do mundo traballando como mariñeiro, tamén posteriormente como patrón, non? E fixo, como dixo antes Elena, como se facía antigamente, non cos mapas actuais, nin con todos eses radares que hoxe utilizan os barcos modernos, senón con ese saber que se transmitía de persoa a persoa, de mariñeiro a mariñeiro, que son as marcas, os nomes, guiándose a través deses nomes que teñen séculos, moitos casos de historia, e que persoas como el souberon transmitir e guardar a seguinte xeración, non? El está aquí hoxe para falarnos do que son as marcas do mar dos Valdeses, todas esas marcas que el coñecía, non? E aquí a miña esquerda, de pé, pois está unha das persoas que se saliu hoxe por aquí, que foi un dos pioneiros do que é a recolla da talasonimia e do estudo da talasonimia, non? El fixo un estudo que é esencial para coñecermos a talasonimia da costa galega, que é a talasonimia da costa sur, non sei quase, non? Trátase de Xosé Luís Vilar, que aparte de ser licenciado e historiador da arqueoloxía, non? Pois é membro do Instituto de Estudos Minerais, non? No que leva traballando, pois, estudando todo o seu patrimonio que ten toda a zona da Guarda, pero sobre todo tamén o seu patrimonio toponímico. Espero que disfrutedes e gocedes deste relatorio e que nos ilustren, como digo eu, cos seus saberes. Bos días. A min tócame falar despois e vou facer unha charla dialogada, eu farei as preguntas nada máis. Si fala de máis, que é moi posible, como bo mariñeiro, cortareille, e se fala de menos, pois direille que siga falando, porque pode falar ou 30 horas solo dun peixe ou pode falar 30 segundos do mesmo peixe. Tito Chirro ten que falar das marcas que usan os mariñeiros por terra. É a parte máis complexa, máis difícil de entender da talasonimia. Vai ser de maneira dialogada. Entón, el como é do Porto da Guarda, o primeiro que establecemos é definir que é onde está, cales son as características do Porto da Guarda. Buenos días a todos. Bueno, Porto da Guardia non é un porto, é unha poza, son 4 pedras, pero en fin. É o porto último de Galicia, na punta do sur de todo de Galicia, e alternámolo co río Miño en algunhas épocas de inverno, alternábase. A pesca do sábalo, o salmón e a lamprea. Entón, é un porto moi peculiar, mar aberto, moitas dificultades para poder traballar. Entón, verdadeiramente carecíamos de marcas dos montes por unha sencilla razón, de que cando iban a largar os aparellos, naquele entón as embarcacións eran movidas por remo e a vela, e tiñan que quedar moitas veces no mar, moitos días no mar. Entón había que poder asegurar de que cando ibas de volta os aparellos saber onde se deixaban.
Entonces, dai inventaron non sei como fixeron, pero eles hai 400 anos que inventaron esas marcas. Geometría pura e dura, a través dos montes, de todos os salientes, accidentes, pois, en fin, montan... Antes de chegar a iso, o Porto da Guardia, atracas o barco no muelle, se asaltas no muelle. Non temos muelle, temos un pedazo ali de atraque que non temos calado. Se ve unha persona enferma, un barco dos de hoxe, calquer que anden ao arraste, temos que sacar o enfermo en helicóptero. Non temos muelles de atraque. De feito, o noso barco da Asociación Piueiro, temos que, hai veces, viralo á inversa, porque nos toca o timón abaixo no pouco muelle que queda, se a marea está baixa. Por tanto, eso dice todo o porto que temos. Se pode chamar porto, eu chamo unha poza, porque aquelos son 4 pedras e nada máis, non hai máis nada. E cal era o primeiro oficio dos rapaces da Guarda antes de ser jameleiros? Cal era o primeiro oficio con 9, 10 ou 11 anos? Ventureiros, andar nos barcos, nos botes volanteiros, neses que están aí na fotografía, neses non, nesta. Ese volanteiro que no 1670 está acreditado que xa pagaban o diezmo no convento circense de Santa María de Olla, donde agora están aí nos registros da Catedral de Tui, donde topamos os datos que xa pagaban no 1670 o diezmo á Iglesia. Aí estaban os rapaces que lle chamaban ventureiros. Eran un rapaz ou dous, normalmente eran fillos, eran orfos de compañeiros que traballaban no mar xa. Entonces, había as condicións, a economía estaba moi mala, para que poderan levar algo a casa para poder manterse, levaban os fillos cos compañeiros ao mar. Pero se non podían atracar un barco no muelle, como accedía a tripulación o barco? Cunha chalana. E a chalana que non levaba? Pois un calquera, logo quedaba fondeada. E os rapaces non exercían dese oficio? Si, os rapaces bogaban nada máis para levar a xente a bordo, pero despois saltaba a bordo, como todos, e a chalana quedaba ali fondeada, onde o barco logo vir de volta, fondeaba, quedaba na marra do barco, volvías a embarcar a tripulación a chalana e a chalana viña de volta para terra. E un mariñeiro da Guarda, cal é a súa área natural de traballo? Como é o mar da Guardia? Como era? Como era. Bueno, pois a área de traballo era de Silleiro hasta a costa portuguesa, máis menos hasta Beiro, onde traballaban os barcos estes. Había varias tipoloxías, que uns traballaban de 40 brazas para terra, e logo estes barcos, que saliu aí na fotografía, traballaba a unha altura de 16 millas, 15 millas, e cando había buen tiempo asegurado, iban ao final da plataforma continental. Chamámoslle nosos cantiles, aí onde a plataforma continental terminaba e largaban as volantas. Esa era a zona, eses barcos traballaban de aquí, desde os pozos da illa hasta Beiro, Pozo da Pova, Pozo de Viana, Espiño, hasta Beiro. E logo, os de tipoloxía máis pequena, traballaban polas pedras de 70, 80 metros de profundidade. Non traballaban nas pedras, buscaban o limpio, porque as pedras só iban para pescar o cronguio ou pescar a faneca. No limpio, porque as redes, as fibras eran naturales de cáñamo, e se as botaban na pedra, o levar medio ano, as redes xa non servían, a pesar que as encascaban, arreglaban, ase todo, chegaba un momento que se desfacían. Entonces, naquele entón, as redes había que facelas a man, que non eran industriales, había que facelas a man, a economía non daba, e había que procurar traballar no sitio limpio, na area, no fango, un cascallo, ou así, en placeres que non romperan as redes. E cando falas do descantil ou do cantil, de cantas brazas estás falando? De 130 a 170 brazas. Normalmente non pasaban aí. Había veces que a propia corrente lle tiraba o aparello máis abaixo e logo había que xuntarse as dúas dotacións de 2 barcos para poder levantalas, porque esas redes non tiñan chumbo, tiñan pedras, que chamaban telos. Entonces, de riba abaixo, a mellor xa había unha tonelada de pedra, máis a potencia da corriente que ejercía nesa profundidade de 500 metros aproximadamente, ou 300, era moi difícil levantar as redes a man. Normalmente andaban de 15 a 20 homes na Guardia, sobre 15, 14, con máximo 16. En Portugal, 20, 25 e 30 andaban.
Porque, claro, levantaban tamén a man e eso era bastante difícil. Pasaban mal, eso non sei como... Tiña que ter moita forza, eran superhomes. Un mariñeiro da sociedade tradicional das guardas, sin os medios digitais que hai hoxe en día, polo sur e polo norte, onde era o máximo que chegaban? Xa te digo, por o sur hasta Beiro, e polo norte hasta a illa, a altura da illa, algunhas veces hasta Corrobedo, pero era cando iban buscar as redes que lle voaban, por iso ven a palabra volanta, porque esas pedras que eu digo, cando levaban 4 ou 5 días sin levantar, que ocurría moitas veces eso durante o ano, por culpa na invernía, nos invernos, ou cando había nortadas grandes, a rema e a vela, era moito temporal, non podían levantar. Entonces o aparello no mar iba traballando, ora perdía unha pedra, logo perdía outra, chegou un momento que tiña máis forza a flotación co peso, e os aparellos corrían. Chegar desde a Guardia, chegar a Pova do Barcín. Os aparellos, incluso que daban unha pedra ali que lle chaman a galega, chegaba ali e enganchada, agarrábase. E os portugueses largaban ali na costa portuguesa deles, e viña, como non enganchara no seco de Viana, iba por terra da nosa serra, pasaba ao Mar do Coral aquí nas Islas Cíes hasta Corrobedo. Chegar a Corrobedo, agarraba outra vez. E logo veñan as noticias por terra, en carros de cabalo, viñan buscalas ao cabo de 15 días ou 20 días, os aparellos. Chegaban aí, eso, ahora a pescar, nunca pasaban do pozo do norte da illa, normalmente que está aí con galiñeiros arriba de Cabo de Vicos, así aproximadamente. Bueno, entón, a hora de largar un aparello, que é o que influe máis? As correntes e que máis influe, polo que estás dicindo? As correntes e o fondo, o que influye. Hoxe influyen as temperaturas, pero naquele entonces era o fondo e máis as corrientes. Si, eles xa coñecían todos, porque eran homes de moito saber, levaban décadas, estaban pasando as enseñanzas de generación en generación. Iso nos fomos ao mar, cando eu era rapaxa, meu pai me explicaba cousas que hoxe en día, logo, como patrón, eu tuvín que, en momentos difíciles, usalas. Aunque parecera que estábamos 90 anos máis adiantados, pero chegas en momentos difíciles no mar que tes que retroceder e ir aos consellos que te deron cando era rapaz. Hai cousas que non fallan, o respeto ao mar, estar pendiente de todas as cousas, de todos os modos, aves, semblantes, do sol, as fases lunares, temperaturas, un montón de datos que telos que ter ao día, todos os días. E no momento de largar as redes, o primeiro que tiñas que ter en conta é a corriente, claro, porque se estás traballando nun cantil en 170 brazas e nas balizas botabas 100 metros máis, largabas 270 nas balizas, pero viña a corriente, tirabatas a 500 brazas, as redes xa se perdían, iban profundo e as redes perdíanse. Entonces había que calcular moi ben a corriente, incluso largaban unha baliza antes e miraban no surco que lle fai a baliza, tira moita corriente, hai moita corriente. Mentre queremos largar en 170, temos que ir a 100 brazas, arrear o aparello en 100 brazas para que cando chegue abaixo estar na 170. Eses cálculos é os que tiñan que facer eles. Pero bueno, eles co sabor era raro que perderan aparellos por o profundo. Podía lle baixar 20 brazas máis, 30 brazas máis, pero tiñan todo moi calculado porque eran auténticos profesionales. E esa palabra que foi a que lle puxestes á asociación, que significa? Bueno, eso é unha pedra que vai na punta, que é a que sujeta... Dinos a palabra primeiro, tan bonita, que non a sabe. Como? O nome da asociación vosa, como se chama? A nosa é Piueiro. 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 É que é un piueiro? Piueiro é unha pedra de 40 a 60 kilos que vai nos extremos dos aparellos. Chamámoslle caseas, que leva 20, 30 redes ou 40, según o que queiras meterlle, é unha casea. En cada extremo leva un piueiro. Logo, despois dese piueiro, vai indo a pernada, que chamamos a pernada, vai subindo para arriba, vai de 20 milímetros, vai baixando a 18, 14, 15, hasta que chega a 10, que é a que vai amarrada na baliza para que arriba de todo, onde traballa máis a corriente, que corte a corriente o filame, non? Se metes unha corda grande, unha tralla gorda, pois coa velocidade botaba a baliza abaixo, porque eran balizas de corcho do país, pesaban moito, eran moi grandes, e ao levar 7 ou 8 días ou medio ano a traballar, iban chupando, hasta que baixaban para baixo, coa forza da corriente, baixaban para baixo.
Se baixaba unha cierta cantidad, o empatar a corriente, volvía a vir arriba. Pero se baixaba, por exemplo, de 70 brazas ou así, esa baliza xa non viña arriba. Xa pesaba máis a presión da agua que a fortaleza que podía ter o corcho. E a alternativa, que xa dixeches algo, a invernía era pescar no río, non? Sí. Aí levábamos un 30% máis ou menos da marina da Guardia, iba a pescar aí. Tú levas unha gamela, eu puñía a rede, se éramos da familia, eu tiña a rede máis a gamela, pois puña eu todo e tú viñas comigo, en fin, había que arreglarse entre a familia porque había que comer. Este pueblo pasou moi mal porque éramos mar aberto, estar con buen tempo, de inverno, por exemplo, unha semana de buen tempo e non poder salir ao mar. É triste dicilo, pero era así, porque o mar viña o que dixo eu antes, que era unha poza, non tiñamos porto, entonces non podíamos salir desas pedras para fora. Non nos deixaban salir a sacar as embarcacións. Entón era triste, que era buen tempo, incluso con calma, sin vento, pero había mar de fondo. E rompía a tabarra toda do porto e non se podía salir. E logo viña o mal tempo e non había que comer, pasou moi mal. Eu acordo, sendo rapaz, pois pasara bastante mal, bastante. E que especies pescabades no río? No río, lamprea, sábalo e naquele entón salmón, que había, agora xa non hai. Bueno, as embarcacións, fai unha radiografía breve dos modelos que había e coa que quedastes, coa última que quedastes. Aí está, casualmente, está a historia da Guardia, das embarcacións. As 4 tipoloxías que tuvemos de embarcacións, que só tuvemos 4, aí están. O bote volanteiro, que é o grande, este grande, os grandes, ese é o mediano, é o angarilleiro, este é o debaixo de todo, que é o máis grande, non? Aí máis para arriba, aquel, este é o que andaba o maior. Este é o volanteiro. Logo, o outro é o angarilleiro, e este pequeno que está aquí, onde está este rapaz, é o bote molleiro. Estes eran os que traballaban a merluza, coas volantas. Que pasa? Que o pequeno, pois, dedicábase, en algún momento era polivalente, iba ao xeito, o congrio, o trol, a robaliza, e agora os barcos grandes ou iban ao xeito ou a merluza. Coas volantas. E xa fora do río, no mar, o que máis pescaba o mariñeiro da Guarda, que especies eran? Pois a merluza, o besugo, o llomol, mero, palometa roxa, maruca, naquele entón marucas. Todo iso pescaba a volanta? Sí. E máis moitos peixes, máis toda clase de tiburóns, na que xa eu andando de rapaz, xa collía miñante canexas, melcas, tollos, almofaces, 7 ou 8 clases de tiburóns, que facería aí 200 anos atrás, ou aí 300. Ese barco traballou aí 300 e pico de anos, estaba traballando coas volantas. Bueno, agora hai que ir ao mar, de verdad. A Costa da Guarda, para as marcas, é unha costa fácil ou unha costa complicada? Complicada, é moi rectilínea, máis ou menos é igual que a batimetría que ten tamén, varía moi pouco. Para marcas temos o moi mal, en cambio de Sillero para norte temos moi boas marcas, porque hai máis configuración de pedras, rías, montes altos, montes baixos, e nós aí temos unha costa moi rectilínea, e temos que valer os montes portugueses que están pola parte de atrás, e cando hai cambios de tempo, que vai haber vento sur, ou houve vento sur chuvia, logo ven vento norte, por a parte de arriba se pon unha neblina, que queres marcar e non hai maneira, hai que marcar polas pedras do mar, e os montes que mires, pero logo, que pasa? Picas o mar hai marusía, a agua salada está en suspensión tamén, e ao salir o sol, tampouco miras as marcas de abaixo. É bastante difícil, pero bueno, co pasar dos anos xa está, ibas collendo entreno, e xa, cando había que marcar, pois non había problema, marcábase, sin problemas, marcábase, pero o que marcas boas, non hai na Costa da Guardia, non hai marcas boas. Marcábamos as redes, porque de feito temos todas pedras están marcadas con... Pero mira, temos que explicarlle ao público que hai aquí que é de terra dentro, que entenden de arados, de carros, de regadío, pero non teñen nin idea do que é marcar. Ti vas ao medio do mar, agaches o aparello e queres marcar. Que é marcar? Marcar hai que coller 2 puntos, un por arriba, outro por abaixo, podendo ser un o máis arriba posible,
e outro máis abaixo. Se non, pois, tes que, como este que está o de Galiñeiros, non? Se tes que marcar así, pois marcas así. Se non, sempre tes que marcar un por arriba, outro por abaixo. O máis alto por a parte de atrás e o máis baixo por a parte de diante. Entonces, se te moves para norte ou para sur, o monte de atrás xa se vai movendo. Non se move, movémonos nós. Somos o observador. Nós somos que non se move. Entón, mira que el monte meteuse, escondeuse detrás. Non se escondeu. Fostes tú que fostes para norte ou para sur. E te vas metendo. Pero isto é xeometría pura. Fais dúas líneas, 2 puntos, e pasas unha línea imaginaria, colles outros 2 puntos, fais outra línea imaginaria, e donde se corta, aí tiríamos a rede ou o sitio onde nos interesa ir pescar. Se queremos ir ao cabezo tal, ali, a punta do norte da nosa serra, ao Petón, queremos ir pescar, pois temos que poñer esas marcas. A pesar que esas marcas ten un inconveniente, se non estás bregado ben no sistema de marcar, que esta marca ten a menor de 45 grados. A marca ten que ser maior de 45 grados. Os vellos dicían marca moi cerrada. Nos ahora falamos de grados, pero eles dicían a marca moi aberta ou moi cerrada. Cerrada significa que é menor de 45 grados. Entonces o vértice xúntase moito. En tal caso que teñamos que rosejar coa raposa que comentou a señora esa antes, que teñamos que coller a rede por mor de que nos cortaron as balizas ou unha héliz, ou nos botámola abaixo a propósito, porque onde hai un tránsito de moitos barcos, e para non arriesgar, botamos un arco e logo temos que collela rosejando. Entón, esa marca para rosejar non sería boa. Rosejábamos con esa marca, incluso máis cerrada, pero era a base de levar moitas costumbres, moitos anos no mar, e, bueno, xa o collíamos como unha cousa fácil. Esta sería unha marca bastante mellor, xa máis aberta, xa unha marca máis fiables. Esta é a Pedra das Louzas. Esta pedra xa está na costa portuguesa. Miramos que aí temos o Tecla, e logo temos as Cistiñas que xa está no monte portugués. As Cistiñas campaneadas polo sur do Tecla. Outras marcas teñas polo norte do Tecla. Esta teña polo sur do Tecla. E logo temos Santa Lucía, a Basílica de Santa Lucía no faro de Montedor. Conforme vemos para o oeste, aunque pareza mentira, vai salindo, primeiro sale a cruz, logo sale o edificio, vai salindo o tellado, móvese moi ben, é unha marca que é moi ágil, moi rápida. Conforme vamos a sudoeste, vai se nos abrindo Santa Lucía. Se vimos para nordeste, Santa Lucía escóndese, pero somos nós que vimos para nordeste. En cambio, o monte de Arja, que é o monte alto, máis alto de todo, Arja, é un monte moi alto, entonces, como temos Santa Lucía abaixo, e Montedor tamén está abaixo, e Montedor é estreito, porque as marcas, cuanto máis estreitiñas sean, ao moverte, notamos máis, están moi sensibles. Entonces, esta é unha marca preciosa, e aquela tamén. Pero esta marca xe válida, xa temos maior de 45 grados, se tuviéramos que rosejar. E senón, pois vamos ás balizas. Que pasa? Que despois coa veteranía, aunque sea unha marca cerrada de 30 grados, poñemos unha marca na popa e esperamos que se forme a outra. Por exemplo, salimos da Guardia coa marca esta feita, coa marca de Nordeste, e vimos máis ou menos a sudoeste, non nos preocupamos hasta que nos sale Santa Lucía. Xa vai salir o morro de Santa Lucía. Atento, aí vai a baliza. Xa non nos preocupábamos, xa miramos a mellor 500 metros antes. O problema está cando hai que rosejar. O sea que toda esa confianza podémola ter, pero o que é a realidade, para aprender a marcar, hai que marcar con todas as consecuencias. O que nos dicían os nosos pais, nunca collas unha marca menor de moi cerrada, colle unha marca ni moi aberta. Tens que coller unha marca máis menos de 90 grados. Pode ser leste con norte, ou leste con sur, sueste con nordeste, onde traballen aí os 90 grados, 110, máis ou menos así, os medios ventos, non? Que traballen. Entón, coa confianza facíamos o traballo, pero hai que dicir as cousas como son. O sea, aprender hai que aprender a marcar como debe de ser. Non? Como cando íbamos a un Mar Novo, que te comentei aí atrás. A un Mar Novo dicía meu pai, vamos largar 5 da tarde. Eu era un rapaz, e por que vamos a largar 5 da tarde? Quería xogar. Se estamos ahora no mar, largamos ahora. Non, hai que ir a 5 da tarde. Pero por que non largamos? Porque temos a ese mar, que vivamos 3 ou 4 veces solo no ano, non estábamos tan baqueteados nesas largadas,
tiña unha dificultad. Se largábamos co sol a pique, porque eran as 12, ao cabo de media hora podíamos chegar ali, e tes o sol, date o sol e non miras ben as marcas. Hai que ir largar cando o sol estedes na nosa espalda. Pero xa estamos no mar, vamos a ir para a terra, logo vir para fora outra vez. Non. O sea, que había que marcar como que logo yo fixéramos, coa veteranía ou algo así, coa confianza, pero él dicía to que tiñas que facer o día de mañá, non? O saber dele estuvían transmitindo, como yo transmitiron a él. Non vayas a un mar novo, por primeira vez, ou segunda ou terceira, largar co sol a pique, porque podes te confundir nas marcas, brillan, é como se nos meteran esa luz así diante de nós, non miramos ben, non? Eso é igual, en cambio, se temos ese reflector detrás de nós, non temos problema para mirar. Eso tiña toda a razón do mundo. Despois, cando fui maior, hai unha responsabilidade de marcar, pois me den conta, que razón tiña o vello. Tiña toda a razón do mundo. E a máis o entende o cualquera eso, non? Se nos poñe unha luz á espalda é unha cousa, se nos poñe de frente é outra. Bueno, a xente que está no auditorio quedoulle claro que non ten que ir a facer tese de antropoloxía cultural nin o Amazonas, nin a Bolivia, nin a ningún lado, que os aborixes e os indios están aquí. Non, porque a densidade dos termos que está explicando é pouca, non? Pero a xente quer saber o que é unha reseja e o que é resejar e cando se usa. Bueno. Elena chamoulle antes aparello, a raposa. Raposa, nós sabemos que lle chamaba raposa. Bueno, se explica que íbamos a traela, pero quedou no coche. Normalmente usábamos a cresta dun pino, ou usaban a cresta dun pino, meu pai tamén usaba. E logo, valíanos dos 4 garfos que ten, a cresta dun pino porque ten moitas hallas. Ten hallas. Entonces lle deixamos unha parte así de 10 centímetros, cortábamos no centro a 10 centímetros. E logo, mentres era nova, botábamosla normalmente, sempre estaba metida no mar, para que collera peso. Mentres era nova, pois, con eses 4 garfos atrás e 4 garfos diante xa chegaba. Pero logo, cando secaba, xa iba bella, a madeira iba perdendo resistencia e tal, se lle foi metendo, ibase metendo peso, como unha de varilla de ferro, algo así, calquer cousa de ferro para que collera máis peso. Ben, o tratar de rosejar, había que, primeira cousa, contar ca corriente o vento. Por que? Por a condición que tes, os metros que tes de profundidade, influye a corriente nese brandal que temos desde o barco hasta o fondo, temos unha cantidad de metros. Aí a corriente se leva 1 milla ou 2 millas de velocidade, se rosejas de proa, pois é maior a potencia da corriente que colle no filame todo e levanta a roseja do fondo. Xa pode estar unha semana, un mes rosejando e non con esas redes. Entón, eso tens que ter cuidado. O vento e a corriente. E normalmente poñámonos de cisco, así, que a roseja procure que non levante. Leva un home na má, un home que teña moita sensibilidade, vai, e xa sinte, incluso o corcho, antes de engancharse, este aquí a rede, xa sinte pasar o corcho por o filame. Antes de chegar a roseja a rede. O bo rosejador sinte ese arco moito máis. A mí ainda tarda 3 minutos en enganchar o arco e xa sinto o arco no filame da roseja. Se leva unha sensibilidade e vai levando, si, ten que procurar que este no fondo e de vez en cuando tens que tirar para que corra, non? Para que veña correndo. Pero nunca podes levantar moito, porque se non levanta, en ese momento pode coller a rede e volvemos ao de antes, estás a rosegar e non pasa, non desenganchado. Entonces hai que contar cos elementos, podendo ser que a corriente a favor. Entonces, o filame fai un barandal e a roseja ben plana por baixo, sin problema. Bueno, a xente entendeu que un tarugo de madeira con arcos, con ganchos, cun cabo que se larga ao fondo do mar para recuperar un aparello. Pero para recuperar un aparello, cando? Cando perdes ou cando? Cando interesaba, cando o perdes, e máis cando interesaba largar sin balizas. Iso é importantísimo. Por que non puñedes unha baliza? Poñamos balizas porque se pescábamos ben non quería que tú te enteraras. Entonces, botábamos, por exemplo, en 100, según o fondo que hubiera, si botabas o arco. Por exemplo, en 70 brazas, botabas 200... Ahora vamos a explicar o que é un arco, Claro, isto non é nin de París, de Triunfo, nin no. Vamos a ver, chegar a punta, donde terminabas o aparello, normalmente largabas o arco ou terminara o aparello de largar. Cando na última rede, xa vis a marca,
Había que marcar a punta do arco, no primeiro máis o último. Había o que vai largando a rede e di, marca. Entonces, o que toca marcar xa ten que marcar polo monte. Por exemplo, en 70 brazas largábamos 200 brazas de filame. E no medio e medio largábamos dous corchos, dúas bollas, o que sea, para que nos faja un arco. E no extremo leva unha pedra, e logo no outro está a pedra da rede, ese piueiro que tiñamos. E no outro leva outro piueiro, pero aquí no medio leva dous flotadores. Entonces nos fai un arco. Pero como temos marcado por estas marcas, collemos un pouco de barlovento ou sotavento, e arriamos a roseja, e se hai vento, vimos coa proa do barco, aproadas o vento, pero sempre que faja un trayecto máis menos de través. O barco ten que ir facendo un traballo de través para que colla o arco, como ten que collelo. E normalmente na primeira roseja dela collelo. Se estás no limpo, o problema é na pedra, cando tiñamos os aparellos na pedra. Porque te pode enganchar a roseja, no momento, acercas ali o barco, levantas a roseja, e nese momento a rede estaba debaixo. Saltou, e caiu por barlovento, e volve a ir a sotavento e largar outra vez a roseja. Estábamos así a mellor horas e horas, e non collíamos, pero normalmente collíase. Sabíamos que estaba ali a rede, porque estaba sin balizas, e tiñamos o arco. Pero eso, xa digo, se no limpio, na primeira cas marcas que tiñamos, na primeira roseja dela xa enganchábamos o aparello. Eu sei que hai un catalán aquí no auditorio, arrexa é unha palabra catalana que é arrastar. Arrastar. Se arrastra. Quedou claro que é arrastar cando perdes a baliza exterior para saber onde está, porque a perdeche, porque se cortou, porque polo que fose. Pero é a propósito tamén, cando non queres que a comunidade piscatoria da Guarda chegaron... O portugués, bueno, chegaron sen jamelas a terra sin peixe e a 101 chegou cargado de peixe. O día seguinte van todos atrás dese, que non irá ao mesmo sitio. Si pescou polo norte, vai ir ao sur para engañalos a todos. Ese arco, colle, se isto é, a ver como pode, porque é que é difícil de entender, se este é o aparello que está sumerxido sin baleza externa, facíanlle un arco así, con unhas bollas aquí, que iso era que collían. Pero antes falou Elena da altísima precisión que ten a toponimia. O sea, de metros, pois marcaban 200 metros ao lado para volver a ir ao día seguinte, porque niso ia a vida. É moi bonito o nome de Raposa porque andar a buscar polo fondo do mar, apalpaban, e non estaban falando de 2 nin 3 brazas, en canto largabades ese arco. Largábamos hasta 150 brazas, largábamos 200 e pico de metros. 200 e pico de metros. Aí hai que contar moito coa corrente, porque é moi importante. 200 e pico de metros, normalmente, aí xa empeza a traballar a corrente oceánica. Por riba tes unha corrente, e por baixo ten outra, porque a corrente de 70 brazas para dentro obedece aos ventos. Mandan os ventos, que ten influencia é o vento. E de 70, 80 metros para fora, xa a influencia son as corrientes oceánicas que veñen por baixo. Son corrientes, unhas son as do vento, que son as de riba, e as oceánicas son as que van por baixo. Entón, ao chegar a unha certa altura, tes que contar, normalmente sabemos que na nosa costa no Cantil, por arriba as corrientes normalmente tiran a noroeste. Moi pouca velocidade leva, non había peligro nunca. Nunca houve peligro. Unha velocidade pouquiña. Pero en cambio na costa con vento, ten o doble de velocidade que no Cantil. Se hai vento norte, unha nortada fuerte, as corrientes tiran a sur-sudoeste, pero con forza. E se hai vento sur, o doble que con vento norte. De feito, na costa da Guarda, aunque pesques se vento sur, non largues o aparello, porque mañán non clavas peixe. Mañán non ven nada, e se largas vas a esfolar todas as redes. Non sei que ten, rompe o aparello todo. E pescar, o 90% pescas menos que... xa non se larga, pero mire que pescamos, largamos. Non, temos vento sur, non largamos o aparello. Bueno, estánme chamando a atención porque dis que falas moito, pero eu cedo xe 5 minutos dos meus, porque quedan 3 ou 4... O meu, falo o que me pides tú. 3 ou 4 temas pendentes. As marcas que están caracterizadas, o sea, teñen vida, porque ti falas de marcas lentas, de marcas rápidas, de marcas fiables, non é calquera cousa marcar e nada máis.
Descríbenos como poidas... Bueno, unha marca fiable é cando temos unha marca alta, a de atrás unha marca bastante alta, e a outra temola por baixo, e son marcas moi puntuagudas, non? O sea, con picos, podendo ser que sean picos. Se pode ser un poste da luz mellor, pero non o miras, claro. Pero miras un faro, por exemplo, un faro, esa é unha marca que se move rápido. Aquela de atrás tamén, móvese rápido. En cambio, onde hai lombos, o lombo, o ser moi redondo, non sabes qual é o vértice do punto para poñer un punto encima do outro, non? Para pasar esa línea imaginaria, non sabes como vas poñer, se está caído un pouco máis a norte ou a sur, e o barco móvese, a mellor hai algo de fume, de fumajo, non calculas ben. En cambio, esas marcas son lixeiras, que chamamos marcas lixeiras, marcas fiables, pois móveste 100 metros, xa abre unha barbaridade, volve ao sitio e tal. O sea, non clavadas, non... En cambio, as outras, pois, son moi rómulas e non sabes, está unha marca ca outra e non sabes se estás por sotavento, por barlovento, non dan... Marcamos, se non hai outro remedio, marcamos con esas marcas. Pero é porque temos a veteranía e a confianza, non? Pero volvo de antes, non se debe de marcar así. O sea, as cousas hai que facelas como hai que facelas. Facémolo por confianza, pero non porque sea así. E por regla, a regla non é esa. Usámola, pero non é a regla, esa non é a regla. Un mariñeiro da Guardia que moitos non sabían nadar, que nunca bucearon, na sociedade tradicional de 40, 50, 100 anos nunca bucearon, o sitio máis acudido é a serra, a nosa serra ou a serra das Bruxas, que son os tres nomes que ten. Descríbenos para rematar, ti nunca buceaches ali, nunca baixaches á serra. Descríbenos de sur a norte ou de norte a sur, a serra, dinos que largura, bueno, que largo de norte a sur ten e que hai debaixo. Bueno, pois a serra ten de 7 ou 8 millas. A parte do sur ten... Perdón, está xa metida en Portugal. Unha parte. Sí. Unha parte. A parte do sur non lle parecía mal que fora desarrasar, ou digo, perdón, a pescar a Portugal. No. Non, porque me dixo onte deixámolo todo limpo e seco, non quedou nada ali de la hosta, o sea que... Hombre, claro. Home, claro, no Índico está facendo o mismo tamén, non? Sí, pero é outra pesca. É outra pesca, bueno. Pois, como é a nosa serra? A nosa serra corre a sudoeste. A parte de fora, o beirado de fora corre a sudoeste e ao chegar á terceira parte para sueste. A chegar á punta do sur de todo, que temos Jalloso, o monte máis alto portugués, encima do forte da Insua, unha isliña que está na barra do río Miño. O monte está aí nesa isla, aí. Esa é a parte do sur. Pedrarrasa e apenas o beirado se nota. A parte de terra, dis do Petón, a banda do sur, corre a sur-sudoeste. O beirado de terra ten un alto de 4 brazas, o sea, ves por limpio, coa sonda en marcha, ves por 70, 75 brazas, e vamos a chegar. Automáticamente sube arriba. Levanta 4 brazas, que aproximadamente pode ser 8 metros, 7 metros, bueno, depende, nun sitio ten máis, noutros menos, como a terra igual. E logo, a parte de fora, ten 83 brazas de fondo. A punta do norte chama Sopetón, que ten Jalloso arriba do lago, e a pedra máis alta, que é onde me gustaba máis traballar, aí tens Jalloso arriba dos Saltos de Santa Tecla, entre o Facho e San Francisco. Aí, son os dous picos, e Jalloso está no medio. O sea, non falla. Peixe na parte do norte dá bastante peixe, que é o Petón, dá babadexos e merluza, e a parte do sur, a puntiña do sur de todo, merluzas daba menos, pero daba máis besugo, máis ollomol. E logo o resto, polo medio da serra, pois collías merluzas tamén, a volanta tamén se collían merluzas, pero as dúas puntas onde máis peixe daba é a punta do norte e a punta do sur. E esa serra é un continuo ou ten... Continuo, ten pozallos no medio de Brujal, de limpio, os pozos no medio, e logo ten unha volta no beirado de terra, ten unha volta que chaman os nosos abuelos, chamanlle a volta, que ten Jalloso arriba do Terroso, o monte que está polo norte da Guardia. Bueno, a precisión é total. No texto, no libro que estamos preparando da taloxonimia da Guarda, eu cando recollín ali no ano 2005 ou así, recollín conscientemente a franxa intermareal, pero o medio do mar quedou sin recoller.
Entón, o traballo de Tito foi a experiencia propia, máis a recollida de anotacións de mariñeiros vellos. Bueno, ele sigue falando de vellos ainda, ten casi 80 anos, pero diz que os vellos da Guarda. E nese texto imos incluir na parte de atrás, unha de diante ou no medio, unhas 200 e pico de palabras específicas da Guarda, solo para acabar, e o último que vais decir. Decíame onte, hai unha palabra que me encanta, unhas aletiñas que ten a sardiña aquí debaixo que se chama Morjana. a morjana. Pois é un nome casi mitolóxico, pero bueno, xa mirastes que falando con el non é a morjana, que ten 200 e pico de palabras, e a máis pediulle aos netos que regalaran un dicionario, e o orgullo dele que non estea no dicionario. Non o quer moi tal, quer que non estea no dicionario. E niso andamos, e si na primeira... Non me apures. É que un WhatsApp cada 3 días. A ver, eu traballo ás veces para que ti cobres, entón... Si, xa sei que cotizaches. Entón esperamos, poñemos de meta primeiro trimestre do ano que ven. Trimestre son 3 meses, vale? Xaneiro, febreiro, marzo, que ten 31 días. E procuraremos, miraremos a base cartográfica e todo iso, e tiña razón Elena antes na precisión, que un traballador de campo non vale porque estudiou unha carreira casi nada, que hai que formalo, que ten que ter bajar, que hai que aprender de artes de pesca, que hai que desconfiar do que din, que hai que... Aquí tedes, non todos os mariñeiros son así. Dentro dunha comunidade de mariñeiros, el ten agora unha lanchiña para ir pescar e a veces ten que ir só porque ninguén quere ir por ele, entón insultos e dille: hai mariñeiros e hai xente que foi ao mar, vos sodes os que fostes ao mar. Non hai gusto, non hai que o mar casi foi un enemigo, falan mal dele porque polos traballos, pero o mar, como calquera oficio, hai que querelo. Bueno, Tito Chirro, despois vai haber unha pequena tertulia, e iso. E agora, despois de falar el, tócame falar a mí.